Hola, eu son Gena Bamonde. Eu son Andrea Quintana. Xuntas somos... Pois vaca burra. Vaca burra. Unha vaca e unha burra. Vaca burra. Pois un poquinho vaca burra xurdiu, pois eso, un poquinho da unión, da nosa unión. As dúas temos como unha traxectoria, unha longa traxectoria nas artes escénicas. Eu veño, eu digo sempre que son un poquinho teatreira por convicción, formación e profesión. Comecei creo que sobre os 90 en Matarile Teatro. Principalmente pois desenvolvo aquí en Galicia o meu traballo. Eu son, bueno, Andrea Quintana, dígome artista variopinta, bailarina karateca, veño máis das artes do movemento, sempre traballando en sinerxia con outras artistas, con outros colectivos, moito dende a diáspora, fora de Galicia, non? Marchei de aquí con 18 anos e volvín fai 8 coa intención de crear dende esta terra tamén. Sí, e aí, pois creo que cando volveu, aí xuntámonos, non? No 2019, sí. Pois eso, xuntamos un poquinho como... Fixemos como unha confluencia, un poquinho como para apoiarnos a ese vaca burra, como que nos entendemos como unha forza en estado bruto, salvaxe, como para unir as nosas traxectorias e ademais como que nos entendemos dende un inicio, non? Un poquinho. Gústanos a mistura de linguaxes, non? Poder coller un pouco a remezcla, poder coller un pouco de todas as nosas experiencias tamén. E logo como eixos así clave que temos dentro do colectivo serían o corpo, ¿no? O feminismo, ¿no? Como algo transversal. A diversidade sexogenérica e o humor. O humor, digamos que estas son como ferramenta fundamental. Características, pim, pam, sí. Pum. De 2019 fixemos, o sea, en sí, creo que son... 4 creacións como tal. Escénicas. Como sí. Tal, pero sí que a verdade é que nos... Gústanos moito con isto que dicíamos, non? De mesturarnos con outras, pues, con colectivos, outras artistas, colectivos, sí. Ou con outras iniciativas, pues fixemos moitas cosas así como so obradoiros, escribimos varios textos escribimos a 4 más. Sí, é un poquinho como eso. O sea, para que dentro da plataforma sí que temos a creación escénica, pero tocamos outros ámbitos, non? E nos gusta tamén traballar con outras compañeiras, con outros proxectos en outras sinerxias. Eu coñecín a obra de Metodoloxías Carroñeras na Semana Galega da Filosofía, que foi ademais un espazo tamén moi especial porque estivo adicado este ano a pensar a través do xénero e as mulleres filósofas. Cando rematou eu a obra, eu, aínda que era coñecedor da súa potencia, quedei bastante impactado porque isto nos permitía introducir algunhas reflexións ao público que non está acostumado ás veces a chegarse a determinadas ideas. Por que? Pois porque escribimos dun xeito moitas veces difícil, non é preciso este linguaxe para trasladar a experiencia das disidencias sexuais e de xénero nos diferentes ámbitos. Podemos facelo doutro xeito, facelo ademais a través dunha peza escénica, non lle resta rigor, o contrario, engádelle unha serie de complexidades que nos permiten tomar como punto de partida outro lugar para aproximarnos ás experiencias que non é a cabeza, que ten que ver co corpo, co que sentimos, con onde estamos, con como nos movemos. O sea, entendemos o escenario, o escénico, o corpo, ¿no? Como unha fonte de transmisión de coñecemento, como un coñecemento en sí mesmo. Sí, como unha plataforma para de transmisión de coñecementos, non? En realidade, o escénico, claro. O corpo. E non poderíamos separar a teoría da práctica, senón o que falamos moito de encorpar, non? Esa teoría, encorpar a teoría, claro. Poñela en acción, pasar a teoría polo corpo, poñela en movimento, non? Uh-huh. O de facer facendo. O de sí, pensar sempre, pensando, sí, bailar sempre bailando. O teórico sempre está aí, entón é como, logo como se transmite, algunhas veces explicitará máis a través da palabra, pero outras veces, pero sempre está aí, non? Entón, para nós forma parte como do mesmo, o teórico e o práctico, non? Por exemplo, metodoloxía sí que quizáis é máis evidente a través da palabra, pero tamén está con esa xeneloxía que reivindica a danza. E a danza ten o seu propio coñecemento tamén, ten o seu propio xeito de transmitir ese coñecemento fora de quizáis os xeitos habituais nos que estamos acostumadas, non? A entendernos ou a estar no mundo. O que creo que sí que é relevante é pensar como
no noso traballo cotía temos xa integrada unha idea do corpo como un obxeto pasivo, como un obxeto inerte, carente de axencia, ¿no? como se o corpo fose simplemente un sustrato pasivo, que está aí, material, co que convivimos, e o que fóramos nos sexa outra cousa. Esta propia idea deslexitima moitos dos sentires que atravesan os corpos que se experimentan desde un lugar no mundo, porque falar do corpo non significa falar únicamente dos meus límites materiais, significa falar do lugar que ocupo no espazo e de como encarno as distintas ficcións políticas que me atravesan tamén dependendo de cada contexto. Polo tanto, que as universidades ou os espazos de producción académicos saian tamén un pouco do sillón, da silla, e nos poñamos a mover o corpo, é relevante tamén para o xeito no que pensamos, ¿no? Ao final, aquilo de se non se pode bailar non é a miña revolución. A danza pode ser absolutamente revolucionaria, primeiro, porque son corpos diante de corpos, e isto hoxendía con tanta virtualidade, que unha presencia este diante de outra presencia, eu creo que iso xa é revolucionario. Segundo, porque pode xerar pensamento. Calquer persoa pode estar na rúa e ver un espectáculo de danza ou onde sexa e pode ser que esa persoa diga isto que é, pero da igual, o sea, non tes que entendelo todo. Seguramente ti marchas para casa con algo novo que viches. E logo, eu tamén creo que é un convite, as persoas que ven a danza están convidadas a conectar co seu corpo e a convidar o seu corpo que seguramente o teñen esquecido e é algo que en moitas ocasións levan a rastro. O teu corpo esperta, ti acompañas o teu corpo e o teu corpo te acompaña a ti. O que pode o corpo, o que pode a danza, atravesa todo o noso traballo. Nos tamén o parafraseamos, por exemplo, metodoloxías carroñeras, como o que pode un nome que ven dun filósofo de Baruch Spinoza, non? Que o que propone, digamos, como cuestionar ese pensamento cartesiano que existía hasta ese momento, esa separación de mente e corpo, o que propone volver unha volta a frase famosa é que aínda ninguén determinou o que pode un corpo, non? E o corpo final é o lugar onde se materializa a danza, o lugar onde sucede a danza, non? O lugar de coñecemento, como dicíamos antes, onde sucede, e como dicía a Jena, o pensamento occidental non se ocupou, non lle pareceu trascendente a corporalidade, ignorando falar diso, non? Ignorando na filosofía, no pensamento, no todo. É como que se pon de lado, non, a potencia transgresora e a fonte de riquezas que é o corpo. Entender a danza tamén como unha disciplina que desestabiliza, non? O que falábamos antes, desestabiliza o sistema, propón un modo diferente de estar, de sentir, de percibir o mundo, non? Que a mí me gusta moito, reflexionando sobre esta cosa de que pode o corpo, que pode a danza, como se pensa a danza, como se explica a danza móvese, non? Atópase xa todo, a teoría, a plática, esa mistura xa, esa reflexión está en movimento, está en acción, non? E como di Mónica Valenciano, non se trata de pensar os movimentos, sino de mover os pensamentos, que me parece unha imaxe moi interesante, non? Ao final, unha dos eixes característicos é da danza é que colocan o corpo no centro, e no caso, por exemplo, de Bacaburra, non, cunha peza como O raro é que danzarse xa raro, o que fai é colocar corpos non hexemónicos en no centro mesmo da óptica, non? Eu creo que obras como esta, como a que acabamos de falar, o que fan é colocar eses corpos non normativos, corpos non hexemónicos en lugares, non, corpos peludos, sempre me fago a pregunta, non, corpos gordos, corpos trans, corpos intersex, corpos bellos, non, que colocan como no eixo de toda a obra. Para min é importante que espazos como Bacaburra non visibilicen outras corporalidades, outras formas de estar, outras formas de facer, que, bueno, non é fácil atopar últimamente, pues, nos contextos, polo menos nos que eu coñezo. Así que bailas.
Sí, pero non bailamos moito, podemos repetir. Ela quere bailar máis. Aquí quedámonos aquí. Eu creo que hai que bailar máis. Claro que hai que bailar máis. Ti que podes. Baila comigo. Eu así desde perpeña. Dalle, dalle, dalle. Tanto falar de danza, hai que mover, hai que mover. Móvete.